Bueno, boas tardes a todas e a todos e moitas gracias por acompañarnos neste acto de presentación do libro Vadios, historia dun grupo de teatro afeccionado. Case sen darnos conta, vai facer xa un ano, o próximo 26 de outubro, cando estábamos tamén aquí reunidos para presentar outro libro, un infantil sobre Enrique Labarta Pose, o poeta da terra, cuxo día anunciara que xa había outro en camiño, pero non dixera de que se trataba, era este. Como vedes, o Concello de Zas leva tempo apostando pola cultura e pola edición de libros que axudan a coñecer mellor a nosa historia, a nosa xente e o noso patrimonio. Dende o ano 2020 foron xa 5 títulos editados ou apoiados polo Concello, contando co que se presenta hoxe. E xa se pode dicir que hai un sexto en camiño. Ricardo, Estes 5 libros son Zas polo miúdo, de Xosé María Lema e de Evaristo Domínguez, Médicos e Medicina Rural na Costa da Morte, de Braulio Astray, Antoloxía Poética de Enrique Labarta Pose, de Xosé María Rey e Xosé Manuel Varela, O Poeta da Terra, de Polo Correo do Vento, e agora este volume sobre o grupo de teatro Vadios. Repetindo as palabras que dixen aquí mesmo o ano pasado, do sexto xa se dará conta cando saia a luz. O libro que hoxe se presenta recolle a trayectoria de Vadios, un grupo de teatro amador que ao longo de 40 anos se consolidou como un dos grandes referentes culturais, non só da Costa da Morte, senón de todo Galicia. Vadios foi e segue sendo a casa de moitas xeracións de actores e actrices de diferentes localidades, un espazo no que sempre se defendeu o teatro feito en galego e no que se ofreceron ao público obras cheas de humor, creatividade e proximidade. Nos últimos anos, ademais, o grupo contribuiu a posta en valor da figura de Enrique Labarta Pose, adaptando varias das súas pezas, como Tío Sanfona ou Unha boa misa, e xa andan preparando outra nova obra, unha que se pode ver na exposición que temos sobre Enrique Labarta Pose no centro. Con esta publicación, o Concello non só rende homenaxe a un colectivo que marcou a vida cultural de Baio e do noso Concello, senón que tamén se preserva para a memoria da Costa da Morte 4 décadas de historia teatral protagonizadas por veciños e veciños de distintos concellos da comarca. Trátase, sen dúbida, dunha obra fundamental para comprender a evolución cultural da nosa sociedade. E todo isto recolleu nesta obra Ricardo Vigueret. El naceu en Baio no ano 1958, estudou bacharelato na Coruña e diplomouse nesa cidade en Educación Xeral Básica, na especialidade de Xeografía e Historia. Como docente, exerceu nos colexios de Zas, de Baio, Baíñas e os últimos 18 anos no Instituto Maximino Romero de Lema de Baio ata a súa xubilación. Paralela á súa vida docente, discorreu sempre a súa participación na vida cultural da súa vila natal, xunto con outros mozos de Baio, un dos 6 membros fundadores da Asociación Cultural Adro, do que tamén foi presidente. E cando se produce a extinción da sección teatral desta para converterse no que sería o grupo de teatro Vadios, xa non abandonaría este colectivo no que aínda continúa. O seu labor teatral desenvolveu en Vadios, encargándose de adaptar e traducir obras e axudar nas montaxes de todos os espectáculos, así como coordinar toda a actividade do grupo. E como docente, levou tamén o teatro ao seu alumnado, tanto nos colexios como no instituto, montando multitude de obras infantís e juvenís, coas que suscitarles o interese polas artes escénicas. Con esta breve introdución dou paso ao alcalde do Concello, Manuel Muiño, que tamén coñece de boa tinta tanto a Vadios como a Ricardo. Suele haber que darlle o botón de on, porque claro, se non lle das, non encende. Bueno, a verdade é que
este sillón, cando me sentei nel por primeira vez, creo que tiña algúns anos menos, non? Porque a verdade que agora faiseme moi, vamos, que me queda moi baixo, non? Bueno, a verdade é que sí que coñezo de boa tinta, obviamente, como decía Tania, a Ricardo e a Badius, non? Aos dous. E a verdade é que sí que formaron parte da miña vida durante moito tempo, da miña vida como veciño de Baio, non? E despois, pois, como alcalde que levo 18 anos, pois formaron parte da vida cultural deste concello e de toda a Costa da Morte, non? Vimos agora, ou veño agora, dunha comida dos voluntarios da Festa da Carballeira de Zas que cumpliuse este ano o 40 aniversario. Badius leva 41 anos, curioso, non? A Carballeira de Zas é un referente e Badius tamén é un referente para o noso concello, como ben dicen ali, e para a Costa da Morte, sobre todo en tempos cando a cultura era un pouco máis complicada, a súa difusión, incluso a súa aposta pola cultura, non? Badius, pois, foi un faro en ese deserto, non? En ese deserto que era a Costa da Morte naquel momento, en ese deserto cultural. Bueno, sempre foi un faro no que moitos actores e actrices de outros concellos, non só do noso concello, pois viñan aquí pois a pasar un rato moi bonito nos ensaios. Bueno, no cine Pomares xa non era tan bonito, pero bueno, facía algo de frío, pero bueno, a verdade é que pasábamos ben, non? Entre frío e que non nos congelábamos, había que mirar para non congelarse, entón pasábamoslo ben. E Badius, pois, foi esa referencia cultural, e Badius, pois, uns permanecemos, ou marchamos, ou volvemos, pero hai xente que sempre permaneciu, non? Un deles está aquí agora comigo, e os outros dos, pois, están aí sentados, bueno, casi 4 que están aí agora, precisamente, que os temos aí xuntiños a todos, cos cales tamén compartín algúns diante do escenario e outros detrás do escenario. O Alberto sempre rosmando detrás, sempre nos decía, e se te quedabas para un momento xa che decía o que tiñas que decir e non lle oías nada, o cal decía, non te esforces, que non te oímos, o tal, temos que salir como podamos, non? Entón foron momentos moi agradables, e a verdade é que sempre que me subo, obviamente, a un escenario, en este caso non para presentar ninguna obra, senón para falar como alcalde, ao principio sempre se me ven á cabeza os momentos en que subía aquí precisamente para presentar unha obra, non? En este, precisamente, pois eu non estive, a verdade que aquí nunca estive, pero este escalón entre o público e o escenario sempre me recorda a cando actuabas, estabas aquí, non? Entón, pois, Ricardo, agradecerche o que fixeches, agradecerche todo este traballo, porque para nós é un orgullo, unha honra, para min como alcalde, pois, que o Concello de Zas teña un grupo como Badius que leva 40 anos, en este caso xa 41, espallando a cultura por toda a Costa da Morte. Moitas grazas. Vale, grazas. En primeiro lugar, darvos a benvida a todos, no nome do señor alcalde, e máis no meu, vedes que ben fala, non? Por algo chegou o alcalde. Ben, e ademais, tamén estades vendo a diferencia, non? El nunha butaca, chegou o alcalde, eu nunha banqueta non pasei de mestriño, pero bueno, en fin, hecho que hai. Bueno, pois eso, darvos a benvida e o meu agradecemento, eso, en primeiro lugar ao señor alcalde, que sí, como acaba de dicir, sempre apostou pola cultura, xa dende o comenzo, porque aí, cando recordaba Tania o dos 6 membros fundadores de Badius, de Adro, ele era un desos 6 mozos de Baio que fundamos Adro, non? Despois tamén axudou a fundar Badius, lóxicamente, e seguiu apostando pola cultura. Creo que o Concello de Zas é un referente no que se entende por apostar por unha cultura próxima, non? A xente, e fanse un montón de actividades pensando precisamente na xente, non? Toda a actividade cultural que se fai, tanto de escolas municipais como de todos os actos que organiza o Concello, por suposto, pois tamén apoiou, como non, o teatro sempre que llo pedimos, non? Entón, desde ese punto de vista, moitas grazas, Lolo, porque para nós sempre será Lolo de Muiño, no escenario era Lolo, non? Xa desde aquel Cine Pomares xa era Lolo, e para nós segue sendo Lolo. E grazas tamén a todos os que viñeches, familia, amigos, aos que pasachedes por Badius, aos que aínda estades, a
familia de Vadios que está aí abaixo, que hoxe en día creo que, tal como estou aquí por primeira vez falando eu, é que todos os de Vadios están abaixo, porque normalmente eu sí que presentei moitas veces as obras, pero estaban aí detrás. Pero esta vez non, esta vez estou aquí só ante o perigo, e aquí me quedei, non? Ademais que vin aquí presentar a obra porque vexo que hai aquí casi tanta xente como na taberna. Esa é unha frase de Soante o perigo, precisamente, non? Entonces, por eso vin aquí. Bueno, falemos do libro que é do que se está aquí, non? Igual co outro vin aquí para falar do meu libro. Bueno, en fin, empezando polo título, xa o vedes, perfectamente recolle o que quería ser a historia de Vadios ao longo de 40 anos, pero a verdade é que antes deso barallar outros títulos, non? Pensara en Vadios, unha comedia que dura xa 40 anos, porque o noso sempre foi comedia. Logo pensei en títulos máis rimbombantes, como podía ser Vadios, crónica dunha risa anunciada, pero imitar a García Márquez parecíame moi pretensioso, entonces pois quedouse no que era. Ou poñerlo como a un dos meus autores favoritos de xuventude, que era Xulio Verne, titulado Vadios, viaxa ao centro da comedia, que foi o que fixemos sempre nas nosas obras, non? Viaxar a comedia. Ou incluso imitando os famosos Lelitiers, os nosos amados Lelitiers, un grupo de referencia para nós, quixen decir, pois, facendo humor con amor. Pero pensei que en realidad o libro que me gustaría facer era co título ao revés, entonces decidín que non. Mellor así como estaba, non? E así se quedou. Entonces, pois, imos falar un pouco de Vadios antes de dar paso á presentación do libro. E intentei, pois, aquí nestas liñas que escribín, pois, definir un pouco a Vadios, cousa que... Mira, se non che importa... Sí, pasa para baixo, pasa para baixo. Porque, es como un taller verás tipo, Eu vou me poñer de pé, que me gusta máis estar de pé. O de manter a postura na clase non manteño de momento. Ben, como definir a Vadios? Pois, a ver, Vadios, como lle gusta recordar sempre a Mari Carmen, é a familia do teatro que sí escollemos. Esa familia que nós decidimos que, no noso caso, inda que foi a risa que nos uniu a todos, pois esa familia foi a que marcou moitas etapas da nosa vida, non? Marcou as nosas vidas e as de todos os que pasamos por Vadios. Iso sí, pasamos sen pena, pero con gloria. Entonces, pois, volvendo aos comezos, pois xurdimos en Baio, na Costa da Morte, e iso supoño que tamén marca, porque mira que había costas para nacer Vadios, non? A Costa do Sol, a Costa Blanca, a Costa da Azar, unha das frases favoritas de José de Betty, pero non, tuvo que ser na Costa da Morte. E os mortos pois estiveron presentes tamén nas obras de Vadios, non pensedes que non, porque, por recordar algunhas, cargar con morto, está por aí Juan Manuel, que andaba metido nun baúl, pois había un morto nun baúl, eu non fun, había un morto descuartizado por unhas maletas adiante, veleno por caridade, había outro morto nun baúl que envelenaba unhas vellas por caridade. Ainda temos algún proxecto de veleros por aí adiante, andamos dando voltas a un que creo que vai haber un morto nunha caixa co permiso da funeraria de Costa, pero sí, os mortos creo que sempre nas nosas obras deron moito xogo, non? Deron moito xogo. Pero bueno, dende aquí, como decía, desde aqueles comezos do Cine Pomares ata aquí, neste auditorio, no que, por certo, tivemos parte activa, moi activa para a súa consecución, pois foi unha viaxe de 40 anos, pero iso sí, unha viaxe con moito humor, porque foron 40 anos de risas, de bromas, dentro e fora da escena. É moito máis do que se pode imaginar, os que, como dicía Lolo, os que estaban atrás. Unha viaxe chea de moi bons momentos, porque quen dixo que os ensaios de teatro tiñan que ser aburridos. Nun grupo de comedia, as risas de antes da obra son tan importantes como as de despois. Para o resultado final, crédeme que sí. E actuando, as risas son diante da escena e detrás da escena, como dicía Lolo, porque non sabedes as que gastan a veces os que están aí detrás. Anécdotas que non están no libro, por exemplo, pois podríamos recordar, precisamente tratándose de Lolo, na primeira obra na que foi protagonista,
que era o menciñeiro á forza, saía a un bosque cunha bota que se supoñía que tiña viño, era auga que había dentro, e os seus simpáticos compañeros meteron ao guardente. Entonces o trago que meteu Lole, a cara que lle quedou nesa escena, pois era para vela, non? Ou cando Ramón de Durán, que non está por aí, justificou a súa ausencia, pero na obra de A taberna sen dono, os que estaban detrás dinlle, sale, sale Ramón, que che toca. E Ramón plantouse no medio da escena e non lle tocaba. Aí Lolo quedou no mirando como unha cara como... Pero como os vos actores de varios, que a improvisación é primordial, arrimouse ao mostrador da taberna, roubou algo por ali, que era unha escena habitual nesa obra, e saiu para fora tan tranquilo, que non sei o que lle dixo despois aos que estaban detrás. Pero bueno, eu sei que todos nos quedamos mirando con cara rara, por eso para que besades o que eran os ensaios de varios. Pero daí saían as cousas, daí saían as caralladas todas. Porque iso sí, os nosos actores e actrices sempre foron uns iluminados. Desde por unha cabeza de farol, como había no cine Pomares, a única luz que había, hasta estes modernos focos LED que vedes agora, pero eso sí, sempre foron os iluminados e o progreso sigue iluminando, non? Houbo que superar malos momentos, non moitos, pero algún houbo, sobre todo nos comezos, pero ainda así sempre superábamos con humor. Podría recordar cando naqueles ensaios do cine Pomares que dicía Lolo que eran sufridos, porque ali frío mira que facía, e a veces o director pois, cansábase de berrar con eles, as cousas non saían, pero non tomades isto en serio. Entonces Alberto Amaixou, que eran así as cabezas máis visibles, pois dicía, a ver, reflexionades sobre o que está pasando e se queredes que merece a pena seguir ou non. Nós saíamos para fora que la Amaixou ríamos, pero estes cabritos dentro quedaban rindo tamén, non pensedes que o tomaban en serio e dicían, sí, isto ten que cambiar e ímolo facer. Volvía a ser como sempre, pero bueno, esa era a esencia de varios, non? O que sí podemos decir con orgullo é que detrás de cada escena, de cada chiste, de cada situación simpática, hai unha historia de traballo, de amizade e sobre todo de paixón polo teatro. O noso objetivo sempre foi facer rir. En 40 anos fixemos rir a moitas persoas, miles. O dato exacto, mira que eu teño datos, pero ese non o teño. Non se apuntei desde o primeiro canta xente iba a cada función, pude non ter feito, e agora saberíamos a xente que se río con varios, pero bueno, entón eso non nos dou por aí e non apuntei eso. O que si podemos dicir é que houve de todo, actuacións cheas de espectadores, aquí en Baio sempre. Se algo estamos orgullosos é de ser profetas na nosa terra, sempre nos viñestes ver en manada, aquí xuntábanse máis de 200 persoas, xa no cine Pomares, se enchía, ou recordar unha actuación na praza de Rianxo, ao aire libre, ateigada de xente, e nós representando ali as nosas obras, ali representamos a taberna, precisamente, pero houve obras tamén nas que había unha dúcia de persoas. Podría lembrar o Concello da Baña, foi un concello que sempre tuvo querencia por nós, levounos a todas as aldeas cantas hai, pero un día na propia capital municipal había partido de fútbol, esa é a excusa, e se xoga o Madrid ou o Barça, eso ainda o teatro non compite, ainda non competimos. Pero chegou o momento de empezar a obra e había 2 persoas. Entón o que se nos decidiu foi facer unha porra, a ver quen acertaba o número de espectadores que ian vir ver a obra. Que, por certo, gañei eu poñendo 12 e ainda non cobrei. A día 2 ainda non cobrei. Pero, bueno, había 12 persoas. Neste caso, a obra ben, porque sabedes que hai por aí un dito que di que se hai máis actores en riba do escenario que público en baixo que non se atúa. Menos mal que nesa obra non eran 12. Entonces tivemos que actuar. Pero, bueno, se chegase el Santo Perigo, que eran 16, marcharíamos para casa. Pero, bueno, eso. Como resumir estos 40 anos que están aí resumidos no libro? E que ademais idemos ver agora en imaxes. Pois o que comezou casi como unha broma dos mozos de Baio no cine Pomares chegou ata hoxe e segue. E iso que cando empezamos, ningún dos que estábamos ali pensábamos que iso sería posible. Aparte que éramos uns rapaces todos, e incluso unha anécdota que se conta no libro é que fixeron ali unha especie de amago de que os actores se cabreaban entre eles antes de ir a escena, dicían que non iba a haber obra, e a xente moita dicía, claro, cousas de rapaces, sí, éramos uns rapaces, imaginate, con 40 anos menos, rapaces que éramos, e sin embargo, sabedes, pois chegamos adiante, aquí estamos, seguimos a facer comedia, e non digo que creásemos un estilo propio de facer comedias, aínda que todas foron ao estilo varios, eso sí, e non sei se deixaremos pegada, se a deixamos en Baio, xa nos damos por satisfeitos,
por todo o que fixemos, os ensaios, as discusións sobre os guións, os imprevistos, as bromas entre nós, as estreas e as actuacións, todo foi tan importante como os aplausos do público que ao final son os que che quedan aquí, non? Porque, como ben sabemos no teatro, todo forma parte do espectáculo e, como non nos cansaremos de dicir, ademais de todo iso, hai algo moito máis importante: as historias de amizade que se crearon entre nós, unha amizade construída ao longo de todo este tempo e que é unha lembranza de vida que, como o teatro, e máis no caso de Badius, o resultado é imprevisible. O mellor de todo, que podemos elixir rirnos diso, porque sí, neste camiño percorrido ao longo de 40 anos, nunca pensamos en rendernos. E se houve algunha dúbida, sempre decidimos seguir adiante e sen soltar vaguas. En tal caso, eran de risa. E se algúns dos presentes non nos coñecen, que creo que non é o caso, pois que vos conste que pasamos máis tempo rindo que traballando. E así pensamos seguir, xa non polo dito que di que máis vale rir que chorar, que é verdade, senón porque a nosa filosofía é esa. E así pensamos seguir. Que viva a risa e que viva Badius. Ricardo, ti sabes que eu sempre fui un pouco dado a liada, verdade? Non sei un estado de cor, verdade? Non sei se se sona de algo. Bueno, a ver. Isto ten unha explicación, non o que me regalen flores, pero unha anécdota que se conta no libro deste señor, que non vou contar, acababa con el dando un ramo de flores a alguén. Deixémolo aí. Gracias, sí. E despois desta improvisación, como non quería ser menos, pois pasovos a presentar o libro, un pouco contarvos o que hai nel, e facer ese percorrido logo a través dunha serie de imaxes que, ao fin e ao cabo, é o que nos foi quedando neste percorrido, non? Un montón de imaxes que, grazas á fotografía, pois ainda conservamos, non? É auga, non é o Cardel. Igual alguén que estaba na hora. Non me acordei, señor. Ben, o libro, por facervos así unha pequena introducción do que se recolle nel, o que ides ver agora en fotos, non? Pois hai unha primeira parte na que se recollen as orixes do teatro en Baio. Aí son 3 artigos, que non son meus, foron recollidos. Un de un libriño, que hasta hai algún exemplar por ali, non quedan moitos, de cando foi o 15º aniversario do grupo. Eso sería o lema, Cheito, que non estamos aquí, desculpade porque está convalecente e non puido vir. Pois escribiron un artigo sobre as orixes do teatro en Baio, falando da festa de María Goretti. Bueno, eso ido ver agora aí. Logo hai 2 artigos de Pepe de Baliño, do seu libro Baio e moito máis, no que se recolle precisamente o labor que el fixo no teatro e no que nós nos inspiramos, non? Nós, ao fin e ao cabo, somos descendentes desa afición de Pepe de Baliña por montar cousas en riba dun escenario, non? A segunda parte do libro pois é unha historia, a historia de Badius propiamente dita, onde se percorren ao largo de 5 capítulos pois as obras de teatro todas que representou Badius, agrupadas por períodos de tempo, non? Aí vese a evolución, como foi cambiando, que tipo de obras íbamos facendo, e de las ver tamén ora aí. E despois unha terceira parte que son un montón de apéndices nos que hai un montón de datos, como todos os integrantes de Badius que pasaron ao longo destes 40 anos. Xa foron 100 persoas as que de unha maneira ou outra colaboraron no grupo, ben sendo actores, actrices, técnicos, colaboradores, de todo, non? Sección juvenil, que chegamos a ter tamén no seu tempo, as obras representadas todas, a relación de actuacións, esas 332 que se fixeron hasta o 40 aniversario xusto, hasta decembro do ano pasado, agora xa pasan. Unha estatística con todos os lugares aos que fomos a actuar, por concellos, por provincias e todo iso, os programas de man que recollen todo, aí é onde se ven todos os actores e actrices que pasaron polo grupo, os papéis que fixeron,
as cancións que cantou Badius, fatal, pero cantamos. Logo, pois, as colaboracións en realidad de varios, o Teatro Juvenil en Baio, as colaboracións tanto co Colexio Labarta Pose como co Instituto Maximino Romero de Lema. E logo, pois, o teatro infantil, tanto nas escolas municipais de teatro infantil como tamén a de adultos, tamén non ides ver por aí. Xa para rematar, pois, uns apartados, a relación que tivo Badius con Labarta Pose, a mostra de teatro afeccionado Labarta Pose, coa que seguimos colaborando, que organiza o Concello de Zas. Nós seguimos reivindicando unha vez máis letras galegas para Labarta xa. E, de feito, como dicía Tania, pois aí andamos nun proxecto de montar unha obra de teatro de Labarta Pose. Esperamos estreala o ano que lle den as letras galegas a Labarta. Esperemos que non tarde moito, senón xa vai se esquecer o papel. Pero, bueno, logo xa algúns artigos sobre a evolución tanto dos escenarios como dos locais polos que andivemos, as escenografías, os medios técnicos, os ensaios, unha escolma de prensa, unha galería de fotos na que se recolle todos os grupos que houve en Badius. Podedelos ver ali na parede nunha exposición, ese fotocol que hai aí. E para acabar, pois a modo de epílogo, unha serie de artigos de opinión que escribiron membros destacados de Badius. Como había que escoller uns cuantos, pois hai un pouco de todo, dos da primeira época, dos da última. Aí hai artigos de José de Betty, de Gloria, de Marco, por suposto de Alberto de Maca, e a miña opinión, resumindo a miña opinión do que foron para min estes 40 anos de teatro. É unha serie de agradecementos nos que figura pois toda esa xente que nos axudou, porque algo así tampouco se construe da nada. Tivemos apoio sempre, seguímoslo tendo, afortunadamente, non? Empezando polo Concello, pero eso, os comezos, como pasou tamén en Adro, pois foron difíciles, moi difíciles, e se non tes axuda da xente, pois non chegaríamos ata aquí. Eso queres ver nesa colección de fotos que queres ver a partir de agora. Eso é a portada do libro, non? En realidad o que hai nestas fotos que ides ver agora é unha historia do teatro en Baio que abarca desde 1949 a 2024. Esos son 75 anos. O sea que vedes que o teatro non é un invento de Badius en Baio, senón que nós simplemente recollemos esa herdanza, non? Que había anterior a nós. Entonces, onde están os antecedentes directos do teatro en Baio, do teatro moderno? Supónse que noutra época, pois algo se faría en teatro en Baio, non? Quero pensar que na Idade Media pasaría por aquí algún sograr ou algún trovador e farían rir a xente. Pero, bueno, no teatro moderno, pois é a festa de María Goretti, a santa que vedes ali á esquerda na estampiña, esa estampiña oficial da santa, e a dereita don Juan Astray Vidal, que se foi párroco crego de Baio, e que foi o que instaurou nesa festa de María Goretti o costume de polas tardes facer unha serie de festivais de teatro nos que había unha parte religiosa con poesías a virse e demais, pero tamén había unha serie de sainetes cómicos, non? Con moito humor sempre, que representaban tanto os nenos que tiñan a primeira comunión como mozos e mozas de Baio, non? Eso que nos preparaban, pois os mestres das escolas Sagrada Regueiro que había entón, que era don Antonio Platas e dona Carmen, que vedes aí nesas fotos á dereita e á esquerda, non? Eles eran os que preparaban a esos rapaces e os ensayaban, non? Nesos festivais de María Goretti, pois por poñer 2 ou 3 fotos, pois aí vedes unha foto de uns nenos e unha foto á dereita de unha rapaza de Baio facendo de María Goretti. Iso non é unha santa, senón que é María Goretti. Esa creo recordar, polo que me dixeron, que era a Pilarita de Fuentes, a que facía de santa, que se quedaba tan quieta na escena que a veces diz que parecía que se non sabían ser a propia santa os que estaban ao lonxe, como sabedes que no escenario poñían a santa, poñían a María Goretti e pois poñían a ela, e a xente ao final se dubidaba quen era a santa e quen era a Pilarita. E sabedes que nin se cortaban porque subían hasta un burro ao escenario. Nós a veces igual fixemos burradas, pero un burro nunca se nos ocorriu subilo de momento. Pois aí tendes a 3 rapaces de Baio facendo un sainete cómico, no que tamén é de protagonista, pois era un burro, non? E pasamos agora a José Rojo Baliña, Pepe de Baliña,
o noso antecedente máis directo de Badios é quen nos inspirou, non? Aí precisamente védelo nunha actuación do Cine Pomares de Baio, non? El que foi un gran dinamizador da vida cultural de Baio, cando en Baio non había ningunha asociación cultural, el xa tiña unha, que ainda que non fora legal, porque naquele tempo as asociacións non eran legais, pero bueno, era a agrupación Labartapose, vedes que Labartapose sempre estivo presente na vida cultural de Baio, non? Nos seus nomes, e preparaban festivais que duraron no ano 71 ano 72, no que rapaces e rapazas de Baio pois subían ali a escena e facían unha serie de sainetes cómicos. Aí, abaixo aí precisamente pon os nomes, non? Merche de Varela, Paco Villar, Enrique Baliña, facían o Catecismo do Labrego, un famoso libro, non? Da colección O Moucho, que é onde estaba editado. Ou Andrés Alberto Paco Villar facendo unha obra de boxeo, aí sabedes o noso director como se lle ocurría subir a escena e actuar, así lle quedou. Ou Otilia Romero, unha das grandes actrices e máis lembradas de Baio, despois a súa filla uniríase a Baios e tamén, non, toulle que facer tamén a súa nai no escenario, tamén pudo ben co recado. E ao lado Cholo do Muiño, que aí é irmán do señor alcalde, que tamén se subiu ao escenario, non? Ao lado pois tendes a Enrique, Manolito da Droguería, que en paz estea, Cholo, Como está o mundo, un dos sketches que nós recolleríamos despois o noso primeiro ano. Ou Soño de Nadal, hai unha serie de rapaces facendo unha obra infantil moi melódica ela. Creo recordar que ali o da dereita de todo é o noso técnico de luces actual, moito máis pequeniño, pero ese creo que é Miguel Dorisa. Aquí o coñezades, pois eso. Ou os Beléns Vivintes, porque Pepe de Baliña, surdindo os Abadios, pois ocorríoselle organizar os Beléns Vivintes, que se fixeron na Igrexa Nova, como xa existía, pois para inaugurala, polo Nadal decidiron facer tamén os Beléns Vivintes. Aí vedes Alberto Villar tamén, outra vez, Rosa de Joaquín, Cándido Fuentes, Vítor Mira, facendo aí un portal de Belén, non? Ou a dereita, pois tamén máis rapaces de Baio, Suso Núñez, que logo tamén acabarían Badios, María José Rodríguez, que andaba por aí, me parece, Sandra Fernández, Lupe Lema, Toni Lorenzo, Felipe Reimúndez, que moitos deles farían despois teatro, non? Ou a famosa Paixón do ano 1987, aí na foto concretamente, pois vedes unha da escena, a escena principal da obra, non? Na que vedes os dous ladróns, José Silvariño e Manolo Fondo, no medio de Suso Núñez e Jesucristo, sabedes? Ata parece que están crucificados de verdade e todo. Sabedes que Pepe de Baliña facía macroproduccións, non? Non era o estilo de Badio, somos máis comedidos a veces, pero ele gustaban as cousas ao grande, e que houbera 50 actores en escena, por eso non tiña problema ningún, non? A outra escena máis da Paixón, con mozos de Baio, de romanos, xa vos daredes conta que o casco, a parte de arriba, é a parte que barre dunha vasoira. Bueno, eso, imaginación que non falte, non? Pois esta foi a nosa inspiración e coa que a sección teatral da Asociación Cultural Adro durante 2 anos pois organizamos no ano 84. Daquela ainda estábamos os membros orixinais da primeira directiva, montamos un festival ao estilo dos de Pepe de Baliña. Entonces así apareceron pois sainetes cómicos como O Gorro do Crego, aí vedes a Juan de Calavanda, a Tono, a súa famosa frase o jorro onde está, pois eso, podedelo ver nesa escena. Inda na Sobra, creo recordar por aí que están tanto Marcos Villar como Sonia de Calavanda, me parece que é a do medio, e a dereita, pois non sei se están Álvaro e máis Lolo, creo que están por aí, non? Ou o americano, aí tendes a Santi Díaz e Álvaro, facendo a típica obra do americano que chegaba regresado da emigración. Sabedes que as obras de Pepe de Baliña eran moi ensebres, recollían, non? Aquel saber popular de rirse de todo, non? Entonces, pois, esas son as obras que nos serviron de inspiración, recordando esas obras para subir a un escenario. O tío Sacó, aí tendes a Marcos e a Braulio de Maroño, pois o outro coa mano bolsillo diz que tiña unha cuarta ali, a cuarta era unha carta, que ele chamaban unha cuarta, entonces o escándalo que había aí con eso de que tiña unha cuarta no bolsillo.
Suste Dolores, a nosa querida Rosuca, desde aquí unha lembranza para ela, de momento, desgraciadamente a única actriz que faleceu, que pasou por varios, xunto con Sonia de Calabanda, que para nós sempre serán Suste Dolores. Houve a visita do inspector, a típica obra de que os inspectores visitaban as escolas, e entonces pois a de burradas que soltaban os alumnos, ese que vedes de pé tamén tono de Elías, e a que está sentada tamén, creo que é Sonia, tamén, ou Sonia ou Rosuca, si, esa creo que é Rosuca, e por ali está, recordar máis xente que hai por aí atrás que xa non se lleve moi ben a cara, están tapados, pero está Marcos de Elías tamén por ali, estaba Alfonso, que creo que era un inspector, bueno, esos foron os seinetes cómicos, ou un suite de divorcios, no que xa nos adiantábamos aí un pouco a rituales dos divorcios, que neste caso pues era mallando na parella de divorciados, pero bueno, en fin, o cura aí intentando convencelos de que non se divorcien, como non podía ser menos, non? Creo que ainda sin aceptar o divorcio, entonces. A tía Lambida, quizáis o primeiro gran éxito de Badios é co que empezamos a salir de Baio, aí en escena concretamente está a Tete de Maroña e Gloria, que era a tía Lambida, unha obra de Blanco Amor, coa que chegamos pois, a actuar na Coruña, naqueles certames que chamaban a Taroa, que reunían a grupos de teatro afeccionado. Pois esa obra estrenábona no ano 1985, e como colléramos gusto do ano anterior, decidimos a ser máis ambiciosos e montar a primeira obra longa de Badios, que foi o Menciñeira a Forza, unha obra de Molière, ¿no? Que era El médico a palos, pero que na nosa versión, recollida dun libriño da colección O Moucho, era o Menciñeira a Forza. En escena concretamente están Migueliño do Barbeiro, Luís Souto e Lolo e Muiño, pois facendo de Menciñeiro a Forza. E a cousa enganchounos tanto, todo de facer obras, que decidimos montar o grupo de teatro Badios. Como tal asociación legalmente constituída, pois estamos así desde o ano 86, ainda que Badios como grupo arranca no 84, pero bueno, xa, como asociación independente, pois arrancamos no ano 86, con ese escudo que ainda mantemos, obra de Álvaro Villar, o noso ilustrador de sempre, agradecidos desde aquí, o cadro que hai aquí detrás miña é obra del tamén. Sabedes que sempre se o de debusar ben, entonces, pois todos os programas de Van, prácticamente todos foron obra dele. Empezamos con sainetes cómicos, ríndonos un pouco da televisión, era a época que empezaba a televisión de Galicia, e non sei que rímonos de José Luis Morena de Macario, ou o José Luis Morena Migueliño, inda que non nos parece Migueliño do Barbeiro, para nós era Migueliño, e Macario Luís Souto, que era máis grande o boneco, que a José Luis, non? Pero bueno, ese era o humor, ideas que tiña Alberto, entonces asinamos papéis e así acabábamos. O Pauto, unha obra de Xesús Pisón, autor galego, que ademais como curiosidade compartín profesión con el no Colexio de Baíñas, extrañouse de que un grupo rural e máis dunha aldea como Baio pois representase unha obra súa, porque era unha obra moi rompedora, iba de un bispo que quedaba preñado, o cal aquí en Baio pois eso sona sacrílego, pero bueno, era unha obra de teatro, entón aí vedes a Álvaro Querodemo tentando o bispo, non? A segunda obra longa foi O enfermo de Neura, tamén de Molière, foi un autor que lle collemos o gusto para empezar, pois facer obras dun autor tan universal como Molière. E concretamente esa imaxe na que se ve o enfermo, que neste caso era Luís Souto, tamén o fixo Lolo primeiro, despois marchounos para a emigración e quedou Luís Souto de sustituto, e aí acompañado de Gloria e de Sonia, pois facendo unha escena que esa foto está tomada en Palma de Mallorca, nun auditorio no que fomos invitados por un organismo que era o Pueblo Español de Palma de Mallorca. Ela se foi a actuar, botándolle moita cara e non sin problema ningún, actuando para os de Mallorca, non? En galego, que non cambiamos o idioma. Tabernas en Dono, outra das obras cumbre de Badios, porque con esa obra foi coa que fixemos unha xira por Suiza, que sempre lembraremos. Un día destos preguntábame na radio unha anécdota, pois recordeille cando en Suiza dormimos nun refugio nuclear. Era o día indicado para que empezase unha guerra mundial, porque nós ali estábamos a salvo. Pero bueno, a segunda parte da anécdota non se conta aquí, pero bueno, eso. Fomos a Suiza con esa obra, non?
volvemos a facer sainetes cómicos e aquí tendes un desfile de moda no que se nos ocurrió parodiar a nova moda galega que empezaba daquela, empezaban a estar de moda os diseñadores galegos, non? Entonces aí parodiamos sen saber o director. Aquí teria que contar que esta idea foi da señorita Lucía, que hoxe non está aquí, desculpámola, é máis miña. Se eu son aquel que levo traxe de pana a terciopelado, inda que non o pareza, pois si, son eu. Traxe que, por certo, era de Jorge de Calabanda, que eu non tiña ese tipo de traxe. Que levaba un traxe de festa, pero, sabedes, con un chaleco desos de borrego, e logo uns zocos, que ahora resulta que se volven a levar de moda, pois Gloria xa foi adiantada, xa levaba zocos na escena. E o da dereita é unha preciosa noiva que era Marcos de Dumbo, pero que nese caso mantén ben o tipo, non sabedes que desfilaba ben. E a seguinte obra que fixemos foi o Calzurras, 1989, saímos con tamén Migueliño, protagonista, e nese caso, pois aí sacudíndolle nos morros a Marco, que era o seu mordomo. O Avarento, outra das obras nas que aparece o noso querido alcalde facendo de Avarento. Daquela despilfarraba os cartos, ahora creo que dá máis conta deles, pero daquela tiraba cos cartos como a senado. Eso é no ano 1992, a caixa era esa que estaba ao lado da súa butaca que ainda conservamos, non? Eso todo que vedes por aí pola sala son recordos de algunha das obras que fixemos e que entonces son como unha pequena escenografía para recordar os nosos 40 anos, non? Pois esta era a terceira obra de Molière que facíamos, pretendéramos facer unha triloxía sobre este autor e con esta rematamos. Pasamos entonces a un cambio de estilo total, neste caso metémonos co teatro español, e esta obra da que os falaba antes do Baúl do Morto, pois era Cargar co Morto, cos dous protagonistas eran esos dous mozos, porque eran dous auténticos mozos, tiñan 30 anos menos, que son Marco de Dumbo e Jorge de Lolita, que eran os dous que tiñan que cargar co morto, porque era unha lea. Quizás é a obra, por certo, que saibades máis representada de varios, que máis actuacións tivo, e coa que a xente se ría moito, non? Retomona despois a Escola Municipal de Teatro de Adultos, tendo moito éxito tamén, porque é unha obra moi simpática, non? Eu non fun, que era como unha continuación, porque se habendo mortos nela, aí vedes a Pibe e a Sabrina, precisamente, facendo por aí das súas, tamén, vedes como con dúas botellas, non sei se vivía tanto, pero bueno, facía que vivía. Só Anto Perigo, este, despois do Calzurras, que xa fora o noso primeiro intento, pero este foi quizás a máis lograda, foi a segunda obra que nós acabamos dunha película de cine. Unha das nosas inspiracións para facer guións teatrais foi recorrer ao cine, o cal, pois, a veces pode parecer complicado porque a linguaxe cinematográfica e a teatral non se parecen moito. Pero, bueno, nós, botándolle imaginación, sempre conseguimos pasar o cine ao teatro. E tendes dous protagonistas, Martín de Borneiro e Marco, facendo de bandidos. Aquelo que vedes ali atrás son dous neumáticos de camión que facían de cabalos. Esas cousas xorden aquí arriba nos ensaios, porque non se nos ocurrira eso, pero sentarnos nunhas cadeiras para facer de cabalos, pois era algo moi aburrido, pois millor facelo nos neumáticos, non? Esta é a segunda obra máis representada de varios, na que houve dúas épocas, e despois creo que veredes outra foto desta obra. Unha de Romanos, unha obra de Núñez Xingala, un dinamizador galego da lingua, e que escribiu esta obra moi juvenil, porque nós demos unha volta máis e convertímola neso, nunha de Romanos, parodiando o título das películas de cine, era unha canción de Sabina, pois dai sacamos o dunha de Romanos, non? Aí vedes a Jorge, a Surso e a Lucía de Blanquita, pois, nunha escena da obra, non? Esta xa foi máis complicada. Toca Masán, pois é unha película de cine, un clásico, que era Casablanca, con Humphrey Bogart e compañía, e que esta costou máis pasala a teatro, pero ao final o resultado foi bastante aceptable. Ainda nos botábamos unhas risas con ela, porque tendes que ter en conta que a maior parte destas películas de cine, de entrada, non eran comedias. Só Anto Perigo era un drama, pero total. E Casablanca, sabedes, unha historia de amor, tinguida de trasfondo dunha guerra, pero que nós
convertimos en comedia. Pois ali tendes a Marco, a Xurxo, a Natalia, pois tocando ya San. San era pibe e ibanlle tocar ali o piano as narices, sabes? Pero bueno. Veleno por caridade, outra das grandes obras de Vallos, outra comedia total, está sacada tamén dunha película, pero que a súa vez viña dunha obra de teatro, e aí tendes a Marco, a José de Betty, nun dos seus papéis máis memorables, que era o tolo da obra, a David, a Irma de Castromil e a Yolanda, dúas rapazas de Castromil que se sumaron a Vallos, para vedes, Vallos sempre acollemos a todo mundo que quiso vir. Xa sei que a maioría sempre fomos de Vallo por isto de que éramos de aquí, pero en Vallos pasou xente que non era de Vallo. E estedes, Irma, a que foi despois cantante de Luar na Loure, sabedes de quen vos falo, non? E que canta, pois, divinamente. Van Cagare, explicaba aí antes, non sei a cañera de onde saliu o título, porque ainda que lido así todo xunto sabedes o que quere dicir, pero era Banca Galega Reunificada, porque esta obra surdiu cando se uniron as bancas galegas. Entón nós parodiamos iso, e o noso desexo pois era que foron todos facer iso, non? Porque a verdade o que fixeron cos nosos cartos e por encima pagados entre todos os galegos, pero bueno, eso. E aí ve despois a Pibe, a José de Betty, a Monchito, facendo por aí das súas tamén. O Festival do Humor, ocorreusenos facer un festival imitando aqueles de Pepe de Valilla, pero xa con obras máis actualizadas, e aí vedes uns cuantos bebés que non se cortaron un pelo en poñer uns cueiros gigantescos e sair a escena para facer rir, non? Ali un deles incluso ten barba e todo, porque eran uns bebés moi precoces, e entonces hai que reconocer que o cu de Monchita aí en primeiro termo enche, verdad? Un guiñol moi famoso co que nos rimos moito, esta foi quizás ensayando o sketch co que máis nos rimos os de Vallos preparando, porque a veces era imposible seguir a escena do moito que se rían. Aí está José de Betty, Monchito e Lourdes intentando facer de tres guiñois, pero bueno, aguantar a risa era totalmente imposible, non? Aparte que se ballaban con ganas, non pensei que... Outro dos sketches dese festival, aí vedes a Pibe, Raúl e Monchito nos mesadoiros, pois, mentres discutían sobre a vida. Ou esta obra, que era O Bartolo, un sketch escrito por Marco Álvarez, na que por primeira e última vez podedes ver ali o autor do libro que está por aí, ali detrás detrás da barra, é Alberto, que está aí en primeiro termo. Quixemos saber o que se sentía actuando con esa xente e decidimos que non subir máis, non, que suban eles, que ten o seu mérito, pero nós non. E pasamos á seguinte obra, facer o Sueco, do ano 2012. Aquí parodiamos, pois, co permiso dunha multinacional sueca, a IKEA, na que facíamos o sueco e ríamonos das industrias creativas da escena afeccionada, IKEA. Ben, pois aí están Gloria, Pibe e Marco, pois eso, non eran as escenas desa obra. Lavar Tapose, unha boa misa, Chema e Xosé Manuel, pois por aí indagando, descubriron esta obra perdida polos fondos da Real Academia Galega, e nós estrámola aquí en primicia en Baio, que volvemos a restrear este ano, no 2025, a instancias do Concello, que organizou unha xornada sobre Lavar Tapose, eso, letras galegas para Lavar Tapose, xa. Ben, pois unha boa visa, un sainete de Lavar Tapose, eso é no ano 2013. Frankenstein, outra película, inda que xa sabedes que o original é un libro, o de Mary Shelley, pero que nós, neste caso, collemos unha película que era El jovencito Frankenstein, e que, pois, pasámola tamén a teatro, con un resultado, pois, cómico, como non podía ser menos, porque aquí sí que partíamos dunha comedia. Entón, aí vedes a Raúl, que facía un bo Frankenstein, a verdade que sí. Monchito, que facía unha Frau Brugger, eso de vestirse de muller, Monchito, bueno, vamos ter que mirar. En fin, Marco, o doutor Frankenstein, e logo, pois, José de Betty, co seu violín, e Lourdes,
acompañando nesa escena, non? E quizáis na que os decorados deron moito que facer, porque incluso panéis que se abrían e pechaban e demais, pois houve que estruzar os miolos aí para facer iso. Esta obra estreouse xusto uns meses antes da pandemia, que nós sempre agradeceremos que a pudiésemos estrear antes, porque senón igual non seguiríamos así, porque logo na pandemia quedou todo parado, pero nós a tiñemos obra montada, entón, pois, aí quedou, non para despois. E vedes unha escena na que están varios dos intérpretes desa obra, aí está José de Beti, Marco, Monchito, Juan, e Pibe, que era o protagonista, pois, na peregrinaxe. Esta era unha parodia bíblica, quizás das máis difíciles de entender, porque había que xogar aí xa cunha cultura bíblica que igual non todo o mundo pois igual caía nos detalles que se intentaban pardear na escena, pero bueno, feito con todo o respeto, non? E pasamos ao ano 2024, ao ano pasado, con motivo do 40 aniversario, pois estreamos o Parvo. Vedes que empezamos facendo o Parvo no Cine Pomares e seguimos facendo o Parvo no Auditorio de Baio. Bueno, pois aí tendes a Monchito, Marco, Pibe e Juan, pois, eso, facendo o Parvo. A última obra de momento, coa que estamos ainda de xira, teremos varias actuacións agora ata final de ano, proxectos, como se dixeron antes, pois sí, tamén hai, pero bueno, diz que no teatro dá mala sorte falar deles, pero sí, sobre Lavartapose ou sobre Mortos, por aí andan os tiros por aí. Esperamos seguir todos aquí para facer rir e vos que nos acolledes, non? Isto sería a parte principal do libro que recorre a trayectoria de Badius, pero Badius foi tamén colaboración, como non podía ser menos, en Baio. Ahora sairé un pouco máis apurando, pois non sabes ides aburrir nas cadeiras, inda que son novas, estades cómodos, non digades que non. Ben, eso. Houve un tempo que estuvo ao Teatro Juvenil a cargo dunha sección que tiña Badius. Nese caso montou obra Xosé non volva a casa, que era de Varela Busán, o mismo autor da obra que vichedes antes, que era Tabernas en Dono, non? Isto era pois alumnado de Baio que fixo esta obra, pero que estaban con nós. Neste caso o director fora Luís Souto. Santar de Memoria, esa dirixira eu no ano 92, aí tamén varios mozos do instituto de entón. E logo xa o Teatro Juvenil, que houve coa nosa colaboración, aí parte de culpa teño a eu por implicalos nesas movidas de intentar subir a escena, que foi xa no Instituto de Baio, non? Así, pois, por ver algúns títulos, as noticias de 4, parodiábamos os telexornais, non? 4 porque eran 4, pero bueno, 4 é unha cadea de televisión, non? Sempre xogando cos dobles sentidos. Pero esa é a eso, unha especie de a visita do inspector, pero xa actualizada a eso, non? A do Cine Pomares ainda era primaria das escolas da Gran Regueiro, non? Santar de Memoria, a obra que vichedes antes, a primeira obra na que fomos participar un concurso no Calvo Sotelo da Coruña, e a señorita aquela que ven salir a dereita, que é Rebeca do Buenos Aires, pois levou o primeiro premio. Así como a veces, non? Pois levou o primeiro premio de interpretación feminina na categoría cadete. Os vellos non deben de enamorarse, atrevemos a meternos con Castelao, Pista ao Peste, outra obra de Varela Busán, Mais alá do amor, outra obra que adaptei dunha película de cine, esta ainda que non creades, ainda siguen poñendo na televisión, pois é Ghost, a película Ghost, esa de Patrick Swayze, pois é Mais alá do amor, non? E Drácula, unha versión que nos fixera Martín Parga, actor de Borneiro que pasou por Badius, pois é eso, pasada a teatro a obra de Bram Stoker, non? A Biblia contada aos galegos, esa escena de aí é o sacrificio de Isaac, como podedes ver. O que pasa co Anso non se orientaba moi ben e houve que indicarlle onde había que facer o sacrificio, non? Ben, o neto de Frankenstein, experimentei eu antes de facer o Frankenstein de Badius, intentei no facer eu co alumnado do instituto e, bueno, fomos capaces de facer unha pequena parodia do que era. Nada máis aquí o curioso desta obra é que sabedes que a película da que se saca esta obra
Mel Brooks, o director, fixo en branco e negro. Pois esta era a nosa versión teatral en branco e negro. De feito, as actrices levaban a cara branca, toda a roupa era branca e negra, o mobiliario era branco e negro, os decorados eran blancos e negros, como unha película, non? En branco e negro, non? Histeria da humanidade. E aquí remata, teño que dicilo, un dos grupos que máis continuidade tuvo no Instituto de Baio, que foi Feminino Plural, porque era un grupo integrado totalmente por mulleres, por rapazas de bacharelato, que facían papeles tanto de homes como de mulleres, non se cortaban e subían a escena pois parodiar épocas da historia, non? Parella 2.0, por aí tendes a Fran e a Tamara, Fran Gavín e a Tamara, pois TVKK, parodiando a televisión de agora, que, pois, eso, a maior parte dos canais son TVKK, pero bueno. O velorio, un drama, que atrevémonos con un drama, que a verdade, pois, os rapaces souberon sair adiante, aí tendes a Silvariño, a Iago, a Fran Gavín, a Julián, a Moedano, pois a Miriam, facendo un velorio. Esta é a obra de Francisco Tasas, que é un autor en galego, non? Grasa tentou unha maneira de facer o musical Gris, aquí era con temas todos en galego, os alumnos pois intentaban bailar mal que podían e cantar, pero bueno, en fin, aí tendes a Julián con tupé cheo de vaselina, que era grasa. Sabedes que Gris é grasa en galego, pois grasa. Bar Manola, na que se mesturaba unha obra francesa co sketch de Marco Álvarez de o Bartolo, pois facendo iso. A Fonte das Mulleres, unha obra moi reivindicativa que está sacada dunha película iraní, na que, pois eso, recollía o drama das mulleres en Irán. Tabernas en Dono, atrevémonos a recoller a testemunha de Badius, que foi o seu gran éxito por Suiza adiante, pois nós intentamos facela aquí. E aquí, pois, quería pararme tamén un momentillo na máis para agradecer o traballo destes alumnos que me quixeron subir un escenario, porque o día desta foto, unha das actrices que hai aí, 2 minutos antes de sair a escena, bótase a chorar e dime que non quere sair a escena. Unha nena, que xa non era tan nena, porque esos son alumnos de bacharelato, pero entrou o medo escénico. Por lo tanto, o mérito de Badius, cando esa xente sube aí, os que subís algún vez a un escenario, sabedes que non é tan fácil actuar para un público. Igual falar en público, dis 4 cousas e baixas de aí, pero dicir un papel aí arriba, por iso co mérito, este inciso, o mérito do libro de Badius, e de toda esta xente que me acompañou aquí, que a maior parte deles subiron aquí a un escenario e tuveron o valor de subir e de seguir subíndose, que non é nada fácil. Pois aquí, mal como puiden, tuve que facer de psicóloga e convencela de que o facía moi ben, de que saíra, que non iba a ter problema, e ao final saiu. Pero pasei un momento bastante malo, creo que eu tan malo como a ela, porque non quería, por eso que o valor do teatro era unha nena moi tímida, hai que recoñecelo tamén. Entón, o valor do teatro como materia formativa, que os alumnos hagan aí dicir un papel, ten todo o mérito para eles. Eu simplemente os involucraba, pero os que salían aí poñan a cara eran eles, que os directores, verdad, Alberto, estamos detrás de, que o noso papel tamén será importante ata o momento de sair. Por eso, un recoñecemento para todos os alumnos que se atreveron algún día a facer teatro. E a última obra que fixen, o ano da miña xubilación, que foi outra obra reivindicativa do fútbol feminino, neste caso Partido, que ainda que era un drama tinguido de comedia, pois eso, contaba as historias de unhas rapazas que formaban parte dun equipo de fútbol feminino. E pasamos agora ao teatro infantil en Baio, o Colexio Labarta Pose. Colaboramos con eles desde o ano 1984, o ano que eu cheguei a ese centro, ata o ano 1997, cando despois xa desapareceu a SB, xa pasou todo o instituto, entón aí xa deixei un pouco que ver co labor do Teatro Labarta Pose, pero seguiron, os da Labarta Pose seguiron e seguen, creo que me consta que seguen facendo teatro, non? Pero bueno, hai uns cuantos mestres, aí estamos 4 de exemplo, eu tamén non me nomeo, porque ainda que pareza mentira, eu son daquel da baixo con un look moi oitentero, eso dos anos 80, os daríame vergonza poñer esa roupa, pero bueno, sabedes que me atrevín ir á Praza do Obradoiro con ese atuendo. Ao meu lado está Gomersinda, arriba está Sinda, e á esquerda pois está a Carmiña,
e o seu home que en paz estea, que éramos así os cabezas visibles, pero que involucramos a un montón máis de xente. Inda que a foto só aparecemos aí 4, pero houve momentos, e de lo ver agora, vou facer un percorrido moi rápido, que non quero aburrirvos, igual vos estades aburrindo de oír tanta historia de teatro, pero involucramos a moita xente, inda que está por aí sentada Sabio, que houve momentos en que igual había 8 ou 10 profesores colaborando en facer teatro, que me digan en un colexio da provincia da Coruña e de Galicia, na casa tantos mestres que se impliquen no teatro. Non é nada fácil, porque había festivais nas que había 8 e 10 obras de teatro, que sí, era moi bonito no festival de quinto curso sacar os rapaces bailar un baile e un pequeno sketch, pero preparar 10 obras de teatro, cada unha con un curso. Chegou a haber festivais que había un grupo de infantil de 3, outro de 4, outro de 5, de primeiro de primaria, hasta chegar ao 8º de SB. Montar todo eso non era nada fácil, non? Pero bueno, o Teatro en Baio vedes que sempre nos quisemos involucrar. Aí está o segredo do tío Sanfona, a primeira obra que montei con rapaces do colexio de Baio, e que despois o que está aí en primeira escena, que Ramón de Durán acabaría en Badios. Sabedes o que son as cousas, non? E facendo como non podía ser menos, estando no colexio da Barta Pose, pois tiña que montar unha obra da Barta Pose. Entón aí é o segredo do tío Sanfona, que quizáis a obra máis representada de todos os contos de la Barta Pose, porque, bueno, a verdade é que se presta, non? O conto prestase. Portal de Belén, no Nadal de 1985, aí eran nenos de infantil e primaria, As Cebolas, unha obra sacada dunha obriña de Alonso de Rueda, de Un Paso, de López de Rueda, que é Las Aceitunas, pero en Galicia eran As Cebolas. As aventuras e desventuras dunha espiña de toso chamada Beringuela, que está entre paréntesis os festivais nos que siguen representado, non? Aquí hai un exemplo, porque xa digo, había festivais nos que había montón de obras, non? A Lingua Pequena, tamén de la Barta Pose. Hai aquel que vedes ali á esquerda, creo que é Pibe, facendo o seu primeiro papel en teatro, mira onde acabou, é director de teatro tamén, sabedes, non? É a protagonista de O Parvo. Bueno, pois aí tendes a Pibe, creo que estaba por 7º de SB, por aí debía estar, ela máis chuco, pois facendo aí ese conto da Lingua Pequena, de la Barta Pose, non? A farsa das zocas, de Carballo Calero, esta obra montada a Gúmer, creo recordar, Pista ou Peste, outra obra de Varela Busán, aquel que está ali, creo que é Juan Manuel, que anda por aí, pois está ali atrás, ali sentado. Ese no comedor das escolas, vedes que non había ninguna desta infraestructura, actuábase no chan, no comedor das escolas, pero actuábase, e sen problema ningún. Ano Novo Vida Nova, A Lebre das Ánimas, hai esas 2 obras tamén que se representaron por aí adiante, coa sección juvenil, porque eran de blanco amor as 2, tamén aparece Juan Manuel por aí, Marcos da Bella, Miguel da Pulpeira, aquela dali creo que é Isabel, de Baio Pequeno. Bueno, os alumnos que había naquel momento no la Barta Pose. Os faladores, Un ovo de 2 semas, no ano 90. De mulleres non me fales, aí vedes a Diego e a Felipe, dos alumnos de Carmiña que montaran esa obra. Ou abaixo Os vellos non deben de enamorarse, de la Barta Pose, aí está Damián, de Traba, que está por aí, non? Ismael, pois, ese dali de abaixo, pois creo que se recoñece ben, non? O da careta sí que non sei quen sería, teria que ir aos apuntes a recordar quen facía cada papel, non? O Portal de Belén, A Lebre das Ánimas, O Señor Lamote, en Guedello, sabedes que empezan a aumentar o número de obras, eso, ata chegar a 10 ou 12, non? No Nadal do 91. Carrapuchiña Vermello, Sol as Estrelas, A Ratiña Presumida, aí sempre especialista en adaptar contos infantís a obras de teatro. E os rapaces, pois, aprendían o papel, verdad? Aprendían o papel e saían aí arriba. Ademais, co simpático que era o bo de traballar con rapaces de infantil, que eu nunca o fixen, os meus alumnos sempre eran maiores, pero era que sabían todos o papel de todos. E se algún se olvidaba do papel do lado, dicía yo, aprendedos de varios, hombre, aprendedos de varios, soltares o papel cando se quedan colgados, hombre. Que os rapaces soltan sin problema ningún, a veces en alto, que importa que se oia, o casa salir do apuro. Pois eso, festivais de teatro, non? Todo comedias, porque eso, o humor en Baio sempre estivo presente e seguirá o estando, non? Nunca quixemos facer unha obra de teatro seria. Aquí podía facer outro en fixo, antes falei aí de que fixen co alumnado a de Ghost, ademais a la do amor. Intentou non facer varios,
Pero aí Alberto cabreábase porque lle entraba a risa a xente e un día un dos actores dixelle, pero que eu non son un asesino. Digo, non eres un asesino, pero tens que facer de asesino, ponte serio. Pero non houve maneira, desistiron, afortunadamente desistiron, e seguimos dedicando a comedia que no que máis felices somos todos, non? Máis festivais, neste caso Nadal do 92, máis contos infantís, incluso saí a actuar por fora. Aquí puse un exemplo, isto fomos a actuar a C, para alumnado do colexio de C, unha vila como C, que invita alumnos de Baio para ir facer teatro, que non o fagan en C, cando ahora en C hai un grupo profesional, pero aquí estamos, hai máis de 30 anos, entonces daquela, sí que o teatro pois en C ainda non existía, non? Máis obras de teatro, todo isto é alumnado do colexio Labarta Pose, do CEI Labarta Pose actual, pero daquela colexio aínda de SB, non? Máis contos infantís, eso eran das profes de infantil, non? Hai Sinda e compañía, Sinda, María José e Belén, que eran as tres artífices do teatro en infantil en Baio, que é moi difícil, porque uns nenos que non saben ler, facerlles aprender un papel, non pensedes que é doado, é moi difícil. Máis contos escenificados, máis contos, e incluso algunha obra en inglés, sabedes que se involucraban as profes de inglés. Eso de Little Red Reading Hood, creo que debe ser como os de inglés, sabes? Un conto, ese é un conto infantil, pero algo así como Carrapuchiña Vermella, pero non sei o que era o conto, non? De que iba. Dixeron o papel en inglés, que vos conste. Máis contos, ainda que as obras eran en galego sempre, pero nese caso, moitos máis contos, outra vez o tío Sanfona, Estrela de Nadal, a Carauta, Peripecias dun perito, máis obras de Labarta, vedes que nunca poden faltar, non? A lúa que quere casar, a Cincenta, o Pío e a Pulga, o Garcillo, vedes, todo contos infantís, pero que os nenos representaban en teatro, non? O Día de Sausa e cousas da mili. E aí se rematou a colaboración de varios, e na co teatro seguiu no Labarta Pose, ainda segue, e seguiu con nenos a través da Escola Municipal de Teatro Infantil, non? Que patrocina o Concello, pois xa non a levabades, pero durante moitos anos levámola, aí a cargo de Pibe e de Marco, despois ao final Pibe e Teresa, pero mantívose moitos anos esa escola de teatro infantil, non? Aí vedes, pois, tanto as obras ahora van alternando por anos, tanto Colexio Labarta Pose como Escola Municipal de Teatro Infantil. Si, aquel do medio dali creo que é o meu fillo. Bueno, en fin. A Bela Dorminte, outro conto, 2004, ainda en infantil. Ou Cincenta, outro conto tamén, nas letras galegas de 2005, Polgariño. Isto xa é no Calvo Sotelo, porque foi cando empezamos a participar no concurso do Calvo Sotelo, agregué Sinda Baixón, sempre nos apuntábamos, e alá íamos con toda a moral do mundo. Premios algún levamos, non moito, pero algún levamos, pero o importante é participar, non? E os rapaces pasábano de maravilla subíndos a un escenario, non? Soy un truán, soy un señor, aquí xa empeza a Escola Municipal de Teatro Infantil. Aí vedes a Ponchiño, a Fran Gavín e a Anso, pois parodiando aí Soy un truán, soy un señor, esa canción de la trinca, non? Que aí podedes ver. O tío Sanfona, outra vez, aí da man de Sinda. Esta é un atraco, outra obra da Escola Municipal de Teatro Infantil. Que máis? Os soños de Cloti, unha obra que esta da máis hasta creo que levou premio, a dos soños de Cloti levou premio na Coruña, non? O Calvo Sotelo era como se chamaba entón o Instituto Rosalía Mera, pero que daquela era dependente, non, dos salesianos, e por eso levaba o nome Calvo Sotelo, que hoxe en día, por suposto, houve que cambiar. Esa é directamente dependente da Deputación, non? Pero nós acudíamos sempre ali concursar. San o Troglodita, o Pauto, a obra que fixera varios, tamén se atreveu a facela Marco con alumnado, pois aí, da Escola Municipal, máis do Cole de Baio, das palabras e dos soños somos donos, o ceo está feito un inferno,
Por aí están Anso, Tomás, Facal, que eu que andaba por aí antes, xente toda do seu curso. Non? O Punto da Escarola, outra obra da Coruña, O Gorro, tamén na Escola Municipal de Teatro, A Consulta do Doutor, unha obra moi simpática do alumnado de Xinda. Ata os nais e pais no ano 2014 se atreveron a ir concursar ao Calvo Sotelo. Pois aí vedes, nais e pais de alumnos do Labarta Pose facendo unha obra de teatro, non? Atrevidos que foron. A Operación, un musical, tamén Xinda tamén se atreverse cos musicais tamén. Un espirituoso chamado Berenguela, que xa se vira antes, tamén. Torres Gan, outra obra da Escola Municipal de Teatro Infantil. Esos dous concretamente eran de Zas, porque a Escola de Teatro Infantil era alumnado de Baio e de Zas, Como é municipal, había alumnado dos dous centros, non tanto do de Baio como do de Zas. Os Soños de Uxía, O Recado, por aí están un actor que creo que andaba por aí antes, ali Lucas, agora dedicase á música, pero tamén se dedicou a veces ao teatro, e non lle daba mal, Levou un premio. E a outra que lo coñecedes tamén, que é de Baio Pequeno, non? Outra das obras quizás máis logradas de Xinda sobre Isabel Zendal, os nenos da varíola, que ademais fixeron a varios grupos distintos e non sei se siguen facendo ainda siguen facendo, claro, ademais que toca un tema que con isto das vacinas estivo moi de moda e seguirá o estando, non? Manu Alemán de Camella, tocando temas da Costa da Morte, aquí o Labarta Pose sempre implicándose, non? E as últimas fotos que recollín foron do ano pasado, de Non fales o galego, a lingua pequena e o segredo do tío Sanfona, outra vez reivindicando as letras galegas co Labarta Pose, cantas veces o levo dito hoxe, e seguirei no dicindo. Ben, a Escola Municipal de Teatro tamén tiña unha sección de adultos, a que dirixe Pibe, e desde o ano 2011 a 2025, porque ainda sigue, montaron espectáculos todos os anos, igual que no caso de Badius, a única paréntese que houve foi a pandemia. Sempre se subiu alguén a un escenario en Baio, non? A primeira obra que montaron eu non fun, recollendo o clásico de Badius, ano 2011, Sainetes, no ano 2012, que eran varias obras curtas, non? O Calzurras, tamén obra de Badius, 2014, Beleno por Caridade, 2015, obra de Badius tamén, unha de Romanos, outra que lle quedou moi simpática, Sábado Sabadete, todo comedias que monta Pibe, non? Cartos non hai, A Tranca, a súa versión de Banca Gare, pois foi A Tranca, Por riba de nós, outra comedia, A Voltas co Morto, a súa versión de Cargar co Morto, e a última que significaron O Home do Sofá, que creo que ainda sigue en escena, non? Creo que ainda sigue. E con isto, pois chegamos á mostra de teatro afeccionado Labarta Pose, que patrocina o Concello de Zas, e na que pois estamos implicados aí na selección de obras e no xurado para dar os premios. Pois a mostra empezou no ano 2016, aí tendo o cartel desa primeira mostra, esta foi a entrega de premios da segunda, 2017, unha entrada que recolle o grupo Alén de Arteixo, Paso de Valverde en Arteixo, facendo teatro de sombras, non? Hai propostas sempre moi distintas. Estes foron os gañadores do ano 2019, Insania, da agrupación teatral Mariñán, de Betanzos, a quinta mostra, outro cartel, por aí, A Pena do Cu do Mundo, ano 2023, un grupo de Narón, preséntase grupos de toda Galicia, que os saibades, das 4 provincias galegas, e veñen a Zas. A do ano pasado, que foi o traballo de Andrea, isto foi o grupo gañador, era unha obra, un drama que recollía pois o tema da memoria histórica, sempre moi importante, foi a gañadora, porque a verdade facíano moi ben, son de Barreiros, de Lugo. Ou o grupo gañador deste ano, Pan con Chocolate, outra vez o mesmo grupo, a verdade que son moi bons, pois eso, coa obra Pan con Chocolate, non? E con isto cae o pano. Unha vez máis darvos as grazas,
se queredes preguntar algo ou preguntar dos actores de Badius metidos nalgúna lea tamén, que eu paso o micrófono ao que queirades preguntarlle tamén, sen problema ningún. Pero bueno, que hai moitos por aí espallados pola sala, pero bueno, non nos imos meter en compromisos, non? Eso, grazas por vir e por asistir a esta presentación. Grazas. Bueno, antes de rematar o acto, decir que o libro estará disponible para a súa descarga na página web do Concello, subirase días próximos, e tamén decir que, bueno, a súa versión en papel formará parte dos regalos institucionais do Concello, co que se reforza así a súa dimensión tanto cultural como simbólica, e, sin máis, para rematar o acto, pois ten a palabra o señor alcalde. Bueno, nada, para acabar, porque as illas son novas, pero por eso non hai que usalas tanto, senón vas nos estropear, hai que durar bastante. Bueno, a verdade é que sempre que se fai un libro, pois o libro, cando o autor o fai, o libro pois pasa a ser de todos os lectores que o leen, non? Neste caso, con moita máis razón, porque recolle toda a historia destes 41 anos donde moitos estamos. Pero o importante é que, ademais, a historia, co tempo, vaise olvidando. Se non hai alguén como Ricardo que a recolla e permanezca aí. Ora esa historia vai permanecer sempre porque está en forma de libro e todos o vamos a poder ler. E, bueno, sempre se di que un pobo ten que coñecer a súa historia para non repetila, porque senón estaría condenado a repetila. Isto sempre se di no mal sentido, pero en este caso, gracias a isto, coñecemos a nosa historia e Badius vai a facer que se repita outra vez 40 anos máis, polo menos. É que non se besamos, non? Bueno, moitas grazas a todos.